Xeades maiores. Calquera cousa. Xefe, por exemplo, que non fan nada e cobran moito. Pois eu quero ser exploradora, ou inventora, ou descubridora de algo. Eu, cando sexa maior, o único que quero é que nunca haxa escola. E ti, Esther? Eu, Sí, ti. libre como os paxaros. Tin que son un artista aberto a todos os oficios da escena. Traballei de escenógrafo, iluminador, actor, director... Pero sobre todo autor en lingua galega, para dotar a Galicia dun teatro propio.